Os traballadores de Educación de Incendios concentráronse hoxe diante da Delegación Provincial da Consellería de Medio Rural para exixir melloras nas súas condicións laborais. Na Xunta responden que os operarios deben asimilar que non son bombeiros e asumir dunha vez os traballos de limpeza e mantemento do monte. En Galicia traballan na extinción de incendios 1.700 persoas de xito estable e outras 600 con carácter temporal. Dende os sindicatos recoñecen que a situación laboral na que se atopan é unha herdanza do anterior executivo, pero exixen o actual goberno que remate con esa precariedade. Unha regulación clara, concreta de todos os aspectos laborales, desde saber o inicio da xornada, saber cando rematan, saber cando descansan, saber cando poden conciliar a vida familiar e laboral. En definitiva, ter unhas condicións de traballo dignas. Consideran que a mesa de negociación que puxo en marcha a Consellería está bloqueada e programaron un calendario de movilizacións. En Medio Rural manteñen que o diálogo siga aberto, sosteñen que algunhas das reivindicacións en canto a horarios ou xornada laboral son negociables, pero din que compre un cambio de mentalidade por parte dos traballadores. Nós queremos cambiar a política de bombeiros, a política de extinción, por unha política de prevención. E isto significa que non sexan bombeiros, sino que sexan traballadores forestais que se dedican a cuidar e a limpar o monte. Entonces, en este tema hai desavenencias. Se non hai un acordo antes, as movilizacións convocadas polos 4 sindicatos con representación estenderánse ao longo do mes de maio.